A conselleira do Mar, Rosa Quintana, reuniuse en Ribeira con representantes do sector pesqueiro, onde presentou as medidas a adoptar para facer fronte á crise derivada da COVID-19. A conselleira agradeceu o traballo do sector durante estes meses, abastecendo os mercados, e anunciou o plan de reactivación do sector marítimo pesqueiro, que supón unha inxección global de 77 millóns de euros en 2020. O programa inclúe máis de 7 millóns de euros con fondos propios da Xunta para a frota, que seguiu faenando durante a COVID-19, a pesar de que a actividade non era rendible, e 600.000 euros para confrarías e entidades xestoras de lonxas. A conselleira do Mar, Rosa Quintana, destacou en Ribeira que Galicia conta cun plan de reactivación para o eido marítimo pesqueiro ante a crise derivada do coronavirus, que suporá unha inxección global de 77 millóns de euros en 2020 no complexo Mar Industria a través de 5 liñas de apoio que buscan aportar liquidez e solvencia ás empresas do sector para garantir a súa sustentabilidade e competitividade ante as dificultades actuais derivadas da COVID-19. O obxectivo do plan, subliñou Rosa Quintana, é que ninguén quede atrás no camiño da recuperación e que o sector volva á situación previa á pandemia o antes posible. O plan de reactivación e dinamización do eido marítimo pesqueiro, denominado Avante Mar, pretende ser un programa xeral de apoio ao sector ante as importantes perdas acumuladas nos últimos meses, que ascenden a 25 millóns de euros en primeira venda, case 60 millóns de euros en perdas inducidas pola falla de actividade e máis de 500 millóns de euros no conxunto da cadea Mar Industria. Por iso, salientou a titular de Mar, o Executivo galego considera necesario adoptar medidas de xeito urxente para que os profesionais do mar poidan superar as dificultades e volver á normalidade. Conseguimos flexibilizar, en certa maneira, o Fondo Europeo Marítimo da Pesca, pero non en todos os eidos que nos buscábamos. Así se conseguiu que se financiaran con fondos estructurales da Unión Europea as paradas temporales para a flota e tamén as paradas temporales para as mariscadoras. Conseguimos tamén que se volveran a abrir as líneas de axudas para o almacenamento das organizacións de produtores e, en definitiva, unha certa flexibilización administrativa que non deixa de ser máis complexa que cando un traballa cos fondos propios. Entendíamos dende a Xunta de Galicia que debíamos dar cumplimento a aquelas cousas que nos expuxemos nun primer momento que eran fundamentales, como eran esas axudas para a flota que se mantivo activa, así como tamén axudas para as cofradías que, ao perder a posibilidade de recibir ingresos por a caída de ventas nas súas lonxas, tamén tiñan sufrido a parte de financiación que elas necesitaban. E tamén para compensar o traballo das redeiras, que tamén entendemos dende a Xunta que son un elemento fundamental para o desenvolvemento da actividade pesqueira. Como non se conseguiu nin que o Fondo Europeo Marítimo da Pesca dera axudas para a flota que estuvo activa, nin que o Goberno Central tampouco habilitara esta línea de axudas, o presidente da Xunta nos concedeu á Consellería do Mar un crédito extraordinario de máis de 7 millóns de euros para poder habilitar unha línea de axudas para a flota que estuvo operativa. O programa de apoios deseñado pola Consellería do Mar, que foi presentado aos representantes do sector nunha xuntanza de traballo na Lonxa de Ribeira, a que asistiron o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, e os presidentes da Federación Galega de Confrarías e a Federación Provincial, José Antonio Pérez e Daniel Formoso, respectivamente, pretende atender a todos os sectores e subsectores e fai especial fincapé naqueles profesionais que non se ven beneficiados polas achegas e medidas deseñadas polo Ministerio. É o caso das embarcacións que mantiveron a súa actividade durante o estado de alarma para suministrar alimentos de calidade á cidadanía, a pesar de que a actividade non era rendible. Poderán beneficiarse destas axudas as embarcacións con porto base en Galicia inscritas no Rexistro de Buques Pesqueiros de Galicia, que no período comprendido entre o 14 de marzo e 15 de maio deste ano sufrisen unha caída na facturación superior ao 25% polas vendas efectuadas en lonxas de Galicia en relación á media obtida no mesmo período dos 3 exercicios anteriores.
Esta vía de apoio para a frota que permaneceu activa está dotada con máis de 7 millóns de euros, dispostos pola Xunta con fondos propios, e a contía mínima a percibir por buque é de 500 euros e a máxima de 40.000 euros, en función da actividade que tivesen nos 3 anos anteriores no mesmo período de tempo. Se garantiza nesta orden de axudas que ningunha embarcación terá unha axuda inferior aos 500 euros nin superior aos 40.000 euros, sendo a axuda máxima por empresa non superior a 120.000 euros, porque estamos restringidos por as axudas de mínimes que establecen o límite nos 120.000 euros. No que ten que ver cas axudas para as cofradías, tamén temos en conta a facturación dos anos anteriores e habilitamos unha línea de axudas especiales de 600.000 euros, un fondo que se podrá incrementar se quedara algunha cofradía con dificultades máis importantes, e tamén unha axuda directa para as redeiras que formen parte das asociacións que estén dadas de alta no rexistro de actividades económicas como redeiras, que será de uns 400.000 euros. Pretendemos, como mínimo, axudarlle a contribuir á cotización da Seguridade Social de 2 meses. Ademais, se habilita unha línea de axudas para as organizacións de produtores, unha línea de máis de 2 millóns de euros, e se habilitan diferentes líneas de axudas para a industria de transformación e acuicultura. O plan tamén contempla aportacións para as confrarías e entidades xestoras de Lonsas que rexistraron perdas debido ao descenso dos ingresos durante o período comprendido entre o 14 de marzo e o 14 de maio, en relación co mesmo período do ano anterior. Para estas entidades dispón de 600.000 euros procedentes tamén de fondos propios do Executivo Autonómico. O presidente da Federación Galega de Confrarías e patrón maior de Ribeira, José Antonio Pérez, agradeceu o apoio da Consellería do Mar cun sector que quedou excluído das axudas deseñadas polo Ministerio. O máis problemático foi cando se reconoceu que viña un paquete de axudas para o sector da pesca e para as cofradías que quedábamos excluídas dos fondos FEM. Iso, para min, e para todo o sector, o que vivimos do mar, o que estábamos obligados a traballar para alimentar a población, pois veusenos un pouco o mundo encima, non? Isto non justificaba, para nós non entendíamos, non justificaba que, aínda que na Comunidade Europea non se nos reconocera como OPEs, as cofradías, aínda que somos máis que iso, bastante máis que iso, pois non entendíamos que o noso goberno que nos deixara un pouco de lado, non? Porque eu así o entendo e así o entendemos todas as cofradías. Iso está claro. Nós aproveitando unha visita do noso presidente, da nosa conselleira, aquí a esta propia lonja onde estamos agora, pois non hai moito tempo, pois se lle trasladamos a través da Federación Gallega e das federacións provinciales de Coruña, de Pontevedra, de Lugo, pois eu mesmo personalmente lle pidín ao noso presidente que non nos deixara desamparados ás cofradías, porque eu penso que merecíamos, xa que estábamos traballando, moitas veces con pérdidas, a maioría das veces con pérdidas, pois que nos botaron a man como pudera. Ten o seu mérito, pero non hai máis palabras para dicir, mostrarlle o noso agradecimento ao noso presidente, á nosa conselleira, e todo o seu equipo, que estiveron aí día a día, porque eu sei non, porque estuve con eles, e estaban buscando unha fórmula para poder axudar ao sector. A verdade que a encontraron, e ten o doble para nós, o doble de mérito, porque son fondos propios da propia Consellería, non? Entre os apoios que inclúe Avantemar para os profesionais, a conselleira tamén destacou os destinados ás mariscadoras e mariscadores. Para estes profesionais, o plan prevé máis de 5 millóns de euros con fondos FEM, asinando a Galicia con fondos propios. Ademais, para paliar os efectos de inactividade no colectivo de redeiras como consecuencia da COVID-19, para este sector poránse a disposición apoios con fondos propios por valor de 400.000 euros. O prazo de presentación de solicitudes será dun mes dende a súa publicación no Diario Oficial de Galicia.